Benvos días a todos. Eh, un placer estar aquí inaugurando este esta nova edición deste foro tan que tan ben saíu o ano pasado e que estou máis que segura que este ano vai ir igual de ben. É toda unha honra máis estar para presentar e charlar eh con esta gran xornalista que é Cheus Gómez, unha gran representante do xornalismo local e que ademais, estrenouse no no mundo da opinión hai relativamente pouco e que xa se convertiu pois, nunha voz tremendamente importante dentro da, da Boa Vila e dentro do xénero da opinión. Moito xa coñeceredes a súa firma e hoxe imos coñecer un poquinho máis tamén da súa historia. Eh, para que non saibades, Xus Gómez licenciou en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela, un pouquiño cando o novo milenio estaba a punto de estrenarse, xusto no ano 2000, unha cifra redonda que lle abriu as portas do que ela sempre quixo ser pois desde, desde a adolescencia, que era xornalista curiosamente ela cando cando pensaba en dedicarse a isto do xornalismo, eh, apetecíalle facelo cun micro na man eh, diante dos, dos campos de fútbol ou de baloncesto, sí. quería ser xornalista deportiva e eh, precisamente foi ali... Onde empezou a súa a súa carreira xornalística no Diario de Pontevedra, que a día de hoxe xa leva 18 anos, xa ten a maioría de idade. Tal cual. Eh, despois de pasar por esta eh, por esta etapa, na que por certo foi a primeira muller da eh, na que estivo de, escribindo dentro desta sección. Ela cree que non é que non é un mérito, pero eu penso que foi, bueno, pois romper un teito de cristal para todas as que fomos vindo vindo despois. Despois, durante o ano 2001, abriuse a delegación Ullaúmia no diario, e ali foi enviada como corresponsal, onde se mantivo tamén 13 anos, ali estivo o Pedro Canón facendo a información hiperlocal da comarca, e tamén estivo a fronte dun dos suplementos semanais do diario que ten dedicado a esta zona, o diario de Caldas, e onde tamén se estrenou no seu xénero, no seu de opinión, onde tamén estive escribindo pois unhas pouquiñas columnas. Xa desde 2014 volve de novo a Pontevedra, onde se ocupa da información sobre educación na sección de local, unha sección que pecha todos os martes ca súa tribuna non testufe un salto da noticia a análise subxectiva xa dunha forma máis, eh, máis estable, sempre cunha perspectiva local e cunha perspectiva feminista que converteu, como vos dicía ao principio, a Chus pois nun referente xa do mundo da opinión nesta na Boa Vila. Entón, bueno, eu quería empezar un poquinho a falar contigo sobre precisamente pois, ese punto de partida que vemos aí agora case catro meses que cumple a túa, a túa columna, uh -huh. un pouco como, como xorde non? esta oportunidade de que unha xornalista veterana como ti de 18 anos pase de escribir información dunha maneira máis regular a, a adentrarse no mundo da, da opinión. Como xorde esta, Bueno, antes de nada, gracias a todo o mundo por, por estar aquí hoxe. Eh, gracias polas túas palabras un pouco exageradas, creo eu, desde o cariño, non? Eh, nada, pois precisamente eh, foi o 29 de, de outubro de, do ano pasado, xa o sea, hai catro meses xustos, cando escribín a primeira, o primeiro artigo en, nesta sección, non tes tu fe. e como xurdiu, pois, pois como pasan estas cousas, non? Un día chamate o director e dixe, mira, eh, apetece che escribir un artigo de opinión e quedaste un pouco un pouco sorprendida, non? Por unha parte, dici, mmm, podo decir que non? Ou <laughs> teño que decir que sí? Ou teño que decir que sí? Pero rapidamente pensas tamén que, disti, pois mira, por que non? Un novo reto, unha nova ilusión, e obviamente pues, non é o mesmo que facer información, é eh, un traballo a maiores tamén, non? Pero, pero bueno, eh, eso, é un reto, non? Eh, bueno, levo catro meses solo moi pouco tempo, son como é pues, unha opinadora en prácticas, non por decirlo de alguna maneira. Eh, Esa é a miña primeira experiencia neste sentido. A gas, o que comentabas, no diario de Caldas tiña escrito alguna, alguna columniña puntualmente e tamén me quería acordar eu dunha sección moi bonita que tiñamos no diario hai anos que se chamaba Praza da Leña, que era un nome moi acaído, e aí opinábamos todos, todos veteranos, becarios, nomes, mulleres, e esa foi o xérmolo, quizáis, non? Uh -huh. E falábamos un pouco outro día eh, que comentábamos como estaba a situación e tamén un pouco como fixeron as compañeiras dese eh, repaso por como están a paridade dentro das seccións de opinión sí. dos medios e eh, que sin embargo, polo menos dentro desta nova eh, ornada de opinadores dentro do, do diario falábamos de que hai por exemplo unha paridade bastante bastante importante sí. que é unha excepción non dentro da norma. Pois eh, non diríau científicamente que é unha excepción pero non debe estar lonxe porque nesta sección que que temos agora non eh eu creo que está é un aspecto bastante coidado, non, o tema da da paridade porque bueno, levamos 4 meses, esta era a sección que orixinariamente estaba na contraportada do do periódico, que por unha parte lle dá máis visibilidade, non? Pero Eh, tamén o de estar dentro así como máis recollidiño, non? Pois nada, na, na, cando estaba na contraportada, pois xa era paritario, eran eh, tres homes, tres mulleres, eh, durante os seis días da semana no que, no que había esa sección, o, os, lunes, os lunes non había, eh, cando nos eh, mudamos a sección de local, cambiaron un pouquinho os nombres, pero incorporámonos dúas novas eh, opinadoras, que son miña compañera Sara Vila, Maiseu, eh, e ahora mismo non só é paritaria, senón que é como unha lista cremalleira. O sea, martes, mércores, xoves, ben resábado e domingo, e aí estamos, muller home, muller home, pero vamos, de libro, non? Uh -huh. E como cambia esa exposición ante, ante a túa audiencia, ante os teus lectores, cando pasas de escribir información a escribir opinión? Pois cambia, cambia moito, porque, bueno, eh, digamos que para escribir información eh, dice que hai que ser obxectivo, non? E obxectividade, eu creo que tampouco existe, porque non somos robots, somos persoas, eh, por moito que non queiras imprimir o teu selo nunha noticia, pois sempre desde a honestidade, a veracidade, a, con, a obligatoriedade de contrastar a información e as fontes, eh, sempre vai a ter un, un pouso non de quen o escribe. Eso, na opinión, é absolutamente inevitable porque é aí xa onde ti te, te expós. Eh, é a túa propia opinión vai co teu nome, co túa foto, moitas ocasións, eh, e sabes eso, que ainda que teñas máis ou menos audiencia, pois, eh, quentelea, pois, pode, pode xulgarte, pode poñerse do teu lado, pode criticarte, bueno, sempre que pensar un pouquiño non? O sea, por unha parte, si, sí, eu vou opinar do que eu queira, e vou a dicilo como queira, uh -huh. pero, eh, sabes que te van a ler, máis ou menos, pero... Claro. Pero aí estás De feito, falase moito tamén dentro do, de cando un ten que exporse desta forma, non? E cando parece que, que a túa opinión importa de alguna maneira, porque estás sendo exposta nun medio dese de síndrome un pouco da impostora, non? De, de non saber moi ben, de ter ese medo de se efectivamente eu teño que estar cubrindo este espazo ou non Un un síndrome un medo que quizáis sí que é moi característico de nós por ese, esa continua invisibilidade que tivemos nestes sí. espazos non sei se a ti, se ti sentiches isto, sobre todo, quero preguntarcho porque como acabas de empezar, tamén uh -huh. tes ese, esa sensación reciente, non sei se o viviches sí. ti así. Si, sí, por unha parte por suposto que a teño, desde logo, porque diz bueno, que son eu para salir aquí, ter unha páxina para min, contar o que a min me pareza o que opino de, de calquera tema e... Eh, e sí que pasa, pero por outra parte existe, bueno, despois de tantos anos eh, xa non é o mesmo que cando tiñas 20 anos que aí sí que pasaba moito, eres unha rapaza nova, tes inseguridades eh, cuestionanxe moitas cousas, como para poñerte ainda por encima a opinar non pero sí que existe este síndrome. Contaba moi ben onte eh, a miña compañera Sara Vila, unha gran ventureira <laughs> que temos no diario, non? que, por certo, que vos recomendo que aleades todas as semanas. Eh, eh, falaba desta síndrome, non? De que, de que te cuestionas moito a ti misma sobre se realmente eh, importa o que dis ou xa máis alá de como escribas técnicamente ou do tema ou do estilo, se non se realmente eh, importa. Bueno, pues, a que crea que non importa con que pase a páxina, pois xa ten o traballo feito. non Gostaríame saber realmente se, se os homes e ocorre isto, non se, se paran a pensar en esto, se a súa opinión é importante, se alguén lle, lle resulta interesante. Uh -huh. Sí, eh, ademais tamén sobre a repercusión que falábamos antes un pouco eh, tamén uh -huh. cambia a audiencia cando uh -huh. falamos de que unha persona está escribindo para unha audiencia de primeiras uh -huh. local ainda que a día de hoxe sabemos que sí. pode, unha información pode chegar a calquera punto do mundo pero de primeiras entendemos que a audiencia que podemos ter, pois, que pode ser Tino Diario de Pontevedra é máis local Cocal como que a repercusión, en comparación con alguén que escriba nun periódico estatal, é moi cercana, é dicir, a mín facíame gracia pensar a diferencia que pode haber entre un comentario que te deixan no Facebook, na propia noticia do xornal, do ou que alguén directamente no, no na cafetería se xa acerque sí, no. para, para dicirte algo non sobre o que, sobre a que acabas de escribir na túa opinión, non sei sí. se, se ti notas tamén esa... Bueno, eu obviamente sei que escribir unha página de opinión no diario non é igual que facela non, non digo no, no país ou no mundo, pero tampouco que enteña, pois, é un medio digital ou un blog, non? E, eh, xeográficamente, pois sei que é unha audiencia limitada ao mesmo tempo que ti dis. moi cercana moi cercana, claro, eh? claro o sea, te encontraste pola rúa, pois nunha cafetería onde sea con xente que que pode ser que te lera, non? E a min de momento levo pouco tempo, tamén é verdad. Aínda non me pasou que nadie me dixera, me so me parara para recriminarme, non, bueno, non creo nin que me coñezan. eh, pero sei que, por exemplo, a través da páxina web, si sí que pode chegar o, artigo máis longe, non? De momento, a ver, tampouco pasou nada así moi... Mm. nada que se viralizara, ni nada, non? Pero mm. sí que cambia esa, esa exposición de... e, de... e Ti todavía a día de hoxe tes algún tema o que... Bueno, o que todavía deixas para máis adiante, que non queres abordar tanto <laughs> por ser un, unha opinión que tens que ter obviamente formada para poder opinar sobre ela, pero tamén eh, como muller, hai algún tema que digas ti, uf, de momento imos deixalo na nevera? Pois, pues, pues non sabería dicirche, sei que Cada semana penso, bueno, de que vou a escribir este este luns, non que é o día que habitualmente as escribo, non. Eh, córrenseme moitos temas eh, e e algúns que mm, me sale como unha opinión así como mm, burbulleante, non digo, este tema que que ves unha noticia que che dan ganas de poñerte aí a a escribir sobre el eh urgentemente, non? Mm. Pero despois sempre deixo pasar un pouso, porque claro, tamén non é o mesmo escribir un artigo de opinión nun no periódico que escribir un, un post no Facebook ou en claro. Twitter, non? entonces aínda que a opinión sea a mesma, aínda que o tema sea o mesmo, eh, ben, si sí, sí que hai algún tema o millor que prefiro esperar un pouquiño, non? Eso. Maduralo máis. Exacto, maduralo máis, ver o mellor se hai algún cambio na situación sí. do, do asunto que sexa. Bueno, sí. creo que eso é unha virtude a día de hoxe, porque, bueno, hai mm. opinións, non? Que ás veces vertense cunha, cunha rapidez moi, sí. moi excesiva, non? Tamén é verdad que a... Bueno, a inmediatez que temos hoxe tamén obriga un pouquiño a eso. Eh, tamén quería preguntarche un pouco tamén sobre o que estamos falando agora. Uh -huh tes autocensura a ti propia? Porque entendo que censura, bueno, non sei se ti veches alguna situación na que, na que te viras censurada de alguna maneira, se non a ti vexes, eres ti mesma que te autocensuras alguna vez ou non? Pois mira, eh, nestes catro meses aínda nadie me dixo eh, deste tema non escribas ou a ver o que vas a, a dicir sobre este asunto ou non. A única indicación, non, por decirlo así, foi que, bueno, xa que a, o artigo iba pechando a sección de local, pois que procurara pois eso escribir sobre asuntos un pouco de Pontevedra, non, de Pontevedra, bueno, das comarcas, non? Uh -huh. Eh, en principio pois é así a única mm, a, a única, única limitación, guía, exacto, ¿no? a única limitación que teño, que despois tamén é mm, subjetivo porque claro, mm, Que cousas son globales, que cousas non nesta nesta aldea global, eh, hai moitas cousas que nos afectan os pontevedreses uh -huh. aínda que sexan pois a nivel xeral, non, temas como cambio climático, o sistema educativo, ou pois mesmo as cancións machistas na uh -huh. nas festas infantís, non, que é unha cousa que que me parece mm, do peor. Pero tamén é verdad que así como información local considero que é básica a opinión sobre temas locais, Po pues, tamén merece un oco non, pois eso, sobre a última idea do concello, sobre uh -huh. os parques infantís ou, ou sobre as rúas o ou, ou que sexa non? Uh -huh. eh, Falabas de autocensura? Bueno, eh, non diría que, que sí, pero si sí é verdad que... que como comentaba antes, non? que cando eh, de repente se che forman aí unhas ideas se eh, queres opinar sobre algo urgentemente porque acabas de ver, disti, bueno, vou, me, vou esperar un pouquiño, podo escribilo, poñelo sobre blanco, a ver se si así, eh, lendo e relendo, pois se vexo que, que está ben, ou mellor hai que darle unha voltiña, non? Claro. En esta nova, bueno, nova sección de opinión, non, porque o que diste sí. no diario pasaron as contraportadas a esta a este peche uh -huh. da sección de local eh, entraxe des ti, eh, Sara Vila. Uh -huh. Crees que facía falta que, que houbera eses nomes... Eh, bueno, xa estaba outra compañeira, a rodatora xefe María Varela, uh -huh. que tamén eh, sí. leva moito tempo opinando, pero quero dicir, ese aumento no número de firmas de mulleres dentro do que é a redacción do Diario de Pontevedra é importante porque dá unha nova visión ou unha nova forma de contar os mesmos contidos, pero quizáis con esa perspectiva feminista que, bueno, pois que quizáis de outra forma non aparecía. Sí, eu creo que é fundamental. Por eso, eh, cando decía antes que no diario está moi ben coidado ese aspecto da, da paridade, non a hora de opinar, polo menos, no que esta sección de, de local. Eh, noutras, noutros medios locais, eh, bueno, tanto de Galicia como de España, polo que estuve en vendo, non hai nada medianamente parecido, o sea, entras na web de opinión doutros periódicos, ves 11 artigos, nove homes de dúas mulleres, eh, eh, máis em agora que, bueno, decía o alcalde, non que os que os artigos de opinión como que teñen máis, máis recorrido. Uh -huh. As que a efímera a condición efímera dunha noticia que están aí pois ainda é como para darlle máis máis importancia, non, a, a, a necesidade de que sexamos máis mulleres as que as que opinemos. Eu realmente non sei eh, se, se non estamos eh, tanto aí nessa nessa palestra porque nadie non lo pide ou porque nos mesmas nos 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 queremos agochar, non, porque uh -huh. eu estiven falando con compañeras e dixeronme de todo, desde eh pois gustaríame, pero non me atrevo. Claro. Ou, ou, ou directamente non me gustaría, pero non porque crean que que non teñen nada que aportar, non por ese, ese, ese medo é, eh, bueno, que decíamos, non, da, do síndrome, da síndrome da impostora. E de feito falábamos mm. o principio, non, de que ti tiveches que darlle voltas cando te propuxeron facer sí. esta esta columna. non moito tempo lle dei volta, pero si o pensas. pero moitas si sí que, <laughs> sí. sí que foron. Sí, no, ademais que bueno, despois de 18 anos, pois pues mira, mm, tamén está ben, non? Claro, pero o mm -hmm. que dicías, ti non a necesidade tamén de que nos, pois pues, digamos, bueno, pois pues, ata aquí a nosa invisibilidade, agora que temos unha pequena oportunidade de sí. que nos abren a porta, imos collela, non? Imos claro, romper... hai, que, hai que aproveitala porque eu creo que é algo imparable, non? Tanto, o sea, xa, xa na información, as facultades están cheas de mulleres, as facultades de xornalismo, xa hai 20 anos éramos tres cuartas partes non da clase, despois, unha vez que xa é o mercado laboral, pois eh, nas redaccións, eh, polo menos o que o corpo da, da redacción, somos, somos maioría de mulleres, sin embargo, a hora de opinar, pois non, non estamos tan representadas, non? Eu creo que é necesaria esta perspectiva feminista eh, eh, eh porque mm, hai temas que se non os escribimos nos, igual non, non, non se tratan. Claro. Ou aínda que se traten non vai a ser a mesma, a mesma perspectiva, o mesmo uh -huh. punto de vista que, que somos eso, máis da metade da poboación eh, e temos que estar aí tamén. Ademais, a importancia tamén eh, de que os propios medios locais aposten por isto porque son como o sustrato non? da sociedade, ainda que obviamente a nivel estatal é necesario que tamén haxa esta perspectiva, esta importancia de cuidar as, eh, as firmas e que tamén sexan paritarias en as que haya presencia de mulleres, pero tamén eh, eso, a importancia de que o medio local eduque un pouco a súa sociedade neste, neste senso, non? Sí, sí, eh, estou de acordo co, co que dis porque eh, de feito, eh, que, bueno, dice non, son os datos, non? Cada vez a xente le menos o, o, os xornais, non? Eu creo que que ainda así a información local é a que sigue aí máis apegada non a, a xente, a xente entra nun bar e se ten un xornal de información nacional ou un local, eu creo que vai elexir non o local para ver o que falan do, pues pois, do seu barrio, da, das festas do seu povo, e, e aí onde temos que estar, non? Aí, metendo esa pequena <laughs> pincelada de, de opinión. E xa un pouco para rematar, eh, por se logo houbera unha oportunidade para preguntas, eh, simplemente de cara ao futuro, preguntarche, é optimista neste sentido, no, no sentido de que o feminismo siga tendo unha presenza forte dentro da opinión dos medios locais? Pois eu quero ser optimista, espero que, bueno, que, que esta aventura, por chamar de alguna maneira, pois siga adiante. E, e sobre todo me gustaría aproveitar esta oportunidade para para animar a, a, outros medios eh, que, que, se, que se atrevan os, os jefes non a, a pedir as, as súas redactoras non que, que se animen a opinar e, eh, e a elas tamén que, que sei eso, que hai casos que, que non non lles gusta ou non están convencidas ou non se ven capaces non pois que que se animen, se atrevan porque porque a ver, eu tamén tiña tiña reparos e e me dou un respeto, non? Mm. Porque non é o claro. mesmo por moito que leves 18 anos mm -hmm. escribindo información, pero creo que é necesario que temos que poñer tamén nos unha hai un pouco de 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 esforzo nese sentido e despois que tamén eh que é necesario tamén outra cousa que que non nos encasillemos, uh -huh. non nos encasillen, non nos deixemos encasillar porque que parece que ainda que estamos incorporadas a a nómina de opinadores, non? Que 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 nos repartamos os temas de que sean eles os que opinen de de economía, de política ou de cousas uh -huh. serias entre comillas, non? e a nós pois, pues, nos deixen o mellor outros temas máis de chicas, como, sí. como decilo. O sexismo ¿no? Nos, te, nos temas, nas seccións que tamén existe, está claro. Sí, sí, por eso, bueno, se nos deixan un espazo e, e nos dicen, escribe o que queiras, por moito que ti, non digo, te censures, pero bueno, sí si que mm, tes a oportunidade non? De, de falar do, de, eso, de todo, non só de, de cousas como pensadas para nós, non? Que non debería ser é optimista, sobre todo vendo que desde eso, desde hai un ano dous que congresos como estes por exemplo, que que poñan um, o foco nesta nesta necesidade que visibilicen tamén que que temos que estar aí, non? Sen dúbida. Sí, sí. Pois pues moitas gracias Chus. Eh, non sei se abrimos un turno de preguntas. Se alguén ten alguna pregunta para Chus, eh. Hola. Mm -hmm. No, non se escoita moito. Bueno, se <laughs> Escoito che, si. Sí. pois eh, eu estou de acordo contigo nese aspecto eh, eh, no periódico polo menos polo que a min me, me atinche me atinxe eh, intento eh, ser bastante cuidadosa con iso non eh, por exemplo pois escribo de alumnos non poñer alumnos en un alumnado o estudantado unha, unha palabra máis inclusiva porque claro E eh, despois temos o problema de que falando podemos decir todos e todas, rapaces e rapazas, pero a hora da escrita é complicado conxugar eh, que este escrito mm sin que se faga pesado, pero ao mesmo tempo eh, facer, eh, facer linguaxe inclusivo. Deslogo, creo que a linguaxe inclusiva é absolutamente fundamental, sobre todo, pois, cando quedara, queda aí reflexado que, que por moito que gramaticalmente sexa correcto dicir non, o, o que o masculino sexa o neutro, entre comillas, pois, é verdade que moitas veces non nos sentimos identificadas nin incluídas nesa nesas frases. Non? Eu, pola miña parte, intento facelo así espero que, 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 que sexa algo que se vaya incorporando pouco a pouco. Non? Hai un ano ou dous, eh, escoitar todos e todas, homens e mulleres, facíase nos, non digo pesado, pero que sí si que hai moita xente que, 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 lle, parece, que lle parece ridículo, non? E eh, eh, claro, ridículo non é, nin moito menos, todo o contrario. Pasa que despois na escrita sí que temos que cuidar tamén que non se faga... Eu, por exemplo, cando poño declaracións entre comilladas de, de políticos e políticas, sí que intento mm, respetar eso, non? Ahora, cosa que a mí era un ano ou dous non me pasaba, eh, sí que sinto que se lle borro todas que, mm, que, que falta algo, non? Bueno, Chus, moitas grazas por, por participar e, e parabéns. Eu eh, quería, eh, quería compartir con vos unha cuestión que ademais xurdiu hai uns días que fixemos un foro de mulleres científicas o día 11 de febreiro e convidamos a, a, bueno, pois pues a, xente, a mulleres moi premiadas no ámbito da ciencia a nivel internacional, catedráticas, a decana de, de matemáticas, é dicir, xente moi refutada e que tiña un, un currículum importante e todas falaban exactamente do mesmo que, que saiu na, na tertulia, bueno, na charla vosa, que é ese síndrome, mm -hmm. esa, esa autocuestionarnos permanentemente de se si vamos a ser capaces, de se si nos van criticar, de se si o vamos a facer mal, de se si interesa a alguén, alguén o que opinamos. E esas persoas que xa teñen un percorrido e xa supostamente deberían bueno, pois pues, superar ese tipo de barreiras, eh, decían que o gran teito de cristal que las detectaban era incluso a súa propia eh, autoexixencia, non? Sí. que chegaban os niveles a veces paralizantes. Non? Entón, eu creo que ese en este momento sí que é unha cousa que as, as que somos máis veteranas creo que deberíamos empezar a falar diso dunha forma creo que moi contundente para as novas xeracións que veñan e decir, repetir mil veces que eh, para chegar a ser o que se sexa, eh, bueno, solo faltaría que non, non tuveras unha capacidade máis que suficiente e demostrada para estar. Que a realidade, como que decía o ano pasado Fernanda Tavares aquí neste mesmo foro, a verdadeira igualdade será cando ali arriba este o mismo número de tontas que de tontos. Uh -huh. Porque efectivamente hai mogollón de tontos uh -huh. que ninguén cuestiona ou se cuestionan relativamente, pero as mulleres temos que ser superperfectas, maravillosas, intelixentísimas e absolutamente preparadas para poder estar en esos lugares. Entón, a mí me gustaría saber si ti detectas dentro da xente moza que está chegando ao periódico, porque sei que nos periódicos rota moita xente nova, eh, tanto homes e mulleres, as dúas partes, como ves ti esa, esa, ese gran mochila que levamos a sempre arrastras e que parece que eles, eh, bueno, eles ven aí a, a canasta para tirar e teñen o balón e tiran e se entra, entra e se non entra, non entra. E nós estamos aí sempre con esa situación de buf, non tiro porque total non vai entrar, entón non tiro. No? Entón, se si iso está cambiando, eh, se si ves que veñen máis audaces, máis, máis valentes e máis con esa forza de tirarse a piscina a veces, aínda que non haxa auga. Pois eu creo que sí que afortunadamente cada vez máis se nota na, nas rapazas novas un pouco máis de, de, de ánimo nese sentido, xa non só nas que poidan vir o, o polo periódico, non as, as rapazas de, de prácticas, senón tamén o vexo nos institutos, por exemplo, eh, rapazas máis combativas, rapazas que non se, que non se arredan hasta ante o millor comentarios que lles fagan, Que se consideran feministas e que saben que elas teñen a mesma capacidade e o mesmo dereito que eles a opinar a facer Eu Nese sentido sou optimista, pero bueno tampouco quero ser optimista demais, non porque sei que aínda queda moito camiño e que que tamén non somos novas, o que dicía antes, non, que non tes a mesma seguridade nin a, nin, nin a mesma convencemento, non, de que, de que podes, que igual, igual que eles, non. É para mí unha alegría estar escoitando aquí unha unha mesa de periodistas. E alegrame sobre todo ver unha periodista xoven pontevedresa traballando no diario de Pontevedra, que vou decir do diario de Pontevedra. É a nosa prensa local. É a nosa prensa local que toca moi de perfil as cuestións máis importantes da localidade de Pontevedra. E dóime máis porque sodes nenas, porque resulta que aquí falase pouquísimo, xa yo dixen unha vez a Iñaki Gabilondo, eh? que estaba un día falando dun paxariño que estaba en Valladolid anunciando a chegada da primavera. E cando me tocou falar, lle dixen, e non falas de 45.000 personas que saliron aquí en Pontevedra contra celulosa. E me dixo, non só falamos do que nos manda falar a prensa local. Entón, a nosa prensa local está, como eu non teño nada que perder, vendida a celulosa. Entón, pregunto vos, vos, as xóvenes, tamén vindes aquí coa seguridade que ides a recibir algo a cambio do voso silencio ou simplemente que si non usades o silencio para non hablar de van vos despedir. E mira, termino outra cousinha, porque é importante porque sodes nenas. Cando nos respiramos metilmercurio que esa fábrica manda todos os días a atmósfera, as máis afectadas son sempre as mulleres. En Pontevedra, desde que está esta fábrica, temos o maior índice de nenos paralíticos cerebrales nacidos vivos e síndromes de Down. E despois se a nai a que vai cargar toda a vida con eses nenos, porque non lle deixaron criticar a fábrica. Aí temos ao noso Mariano Rajoy, que deu de 60 anos máis a esta fábrica. E eu quero que desde a vosa prensa estudiedes. A fábrica se lle deu permiso nun momento en que Franco estaba no poder e a forza de Bayonetas. En que o río non tiña valor porque a agua non valía nada. En que o lugar donde hoxe está a fábrica tampouco tiña precio. Ahora, a empresa é unha empresa privada. O río é un valor universal. Xa non estamos nunha dictadura. Que coño facemos non podendo criticar a fábrica porque vos dai dinero ás empresas. Moitas gracias e disculpa que non te tocaba a ti. No desde o punto de vista personal estou moi de acordo contigo verdade e, e bueno tema é un tema un tema peliagudo eh, que eu creo que non me corresponde a min falar moito del porque non son eh, vamos non decido que saen nos periódicos pero, pero si sí é verdad que desde a opinión podemos podemos darlle unha voltiña, non? Eu de feito ainda escribí hai unhas semanas eh, sobre as, as mulleres, as mariscadoras que que nos anos 50, non 59, defenderon o seu medio de vida, as súas praias, eh, porque empezaban co recheos e coa construcción da fábrica. Era unha historia que eu non coñecía para nada, non sei se, se só me pasou a min ou realmente estaba un pouco silenciada, eh, e tocou mira cubrir o, a homenaxe non? Que, que lle fixeron a, a Plataforma en Defensa da Ría e eh, E quedei un pouco sorprendida non de que, e, de que esa historia estuvera aí pouco esquecida, pouco, pouco recordada. E, e despois, eso, que me chegou, chegou me adentro, non? E dixen, pues mira, vamos a dedicar este, este pequeno espacio que teño aquí humildemente. E, e así o fixen. E, Poco pouco máis a lá podemos ir realmente. Pero bueno, desde desta opinión sí que temos aí unha pequena ventana, ¿no? Porque como dixen antes, censura de momento non non tiben, ¿no? Para cumplir un pouquiño co horario temos tempo para sí. unha pregunta máis eh xa pasamos para a seguinte charla. Hola Chus. Eh Hola. Nada, eu quero que fagas unha pequena reflexión eh cando estivemos falando, escoitas? Ah, un poquitillo máis alto, por fa. Grito. Estivemos falando do ora, síndrome ora, sí. de da impostora. Uh -huh. Gustaría saber se si tamén eh tiveches esas dúbidas ese microsegundo ahora hora de decantarte polo galego, que xa sei que a túa a túa xoiá o teu vehículo de expresión <laughs> querido, e gustaríame que reflexionaras un pouquinho sobre iso tamén. Pois, pues, xa a verdade que non se me ocorriu eh por un momento escribir en en outro idioma que non fora o galego, non? Porque eh, xa non por unha cuestión de militancia, senón porque é o que a miña lingua materna é como, como me saen as opinións, non? E ás veces penso, oi, Mira, que se escribiran castelán, pois seguramente igual chegaba máis lonxe ou os meus amigos de fora de Galicia me poderían ler, porque ás veces sí que é verdad que me din, ai, pero é es que está en galego. Oye, mira, Unha vez que hai traductores de, de Google en da que sexa, non deixemos que esa sea unha limitación, non? Eh, e como se alguén realmente me dice estou super interesado en ler e en entender o que puxeches, porque como está en galego é tan difícil non, non o pillo, pois pues mira, traduzo eu mesma, non? Como fan algúns escritores que, se, que traducen as súas obras, tal cual. Eh, e por eso ese sentido non non sei, se me dicen tes que opinar en castelán, mm, podría facelo, podría traducirme, pero creo que é un exercicio demasiado persoal como para renunciar á lingua materna. Bueno, pois pues, moitas gracias, mm. Chus. Eh, gracias a, a todos. <laughs>